Así despois non queda. Non nos pasa como... Xa iba a poñer para o pregón, pero a ver, si non me sundo antes de chegar. Este está máis alto, non? Está máis alto. É a silla máis alta, non? Fíjate. Pois sí. É máis alta. Moi chulo. Bueno, moi bo día. Damos comenzo a sesión ordinaria do Pleno Municipal, sesión que tiña que ser a primeira do verán, pero será a última da primavera, non? As circunstancias festivas así o recomendan. O primeiro punto é a aprobación da acta da sesión que celebramos o 26 de maio. Algúnha cuestión sobre a acta? Nada? O punto número 2, regulamento orgánico do Concello de Carballo, aprobación inicial. O ditame da Comisión Informativa di o seguinte. A presidenta da sesión dá conta da proposta da alcaldía contida no expediente que a parte expositiva que se transcribe. Sen debate, a Comisión Informativa de Réxime Interior e Asuntos Xerais, con 4 abstencións dos representantes dos grupos municipais do Partido Popular e PSDG-PSOE, 7 votos a favor dos representantes do Grupo Municipal do BNG, dictamina favorablemente a proposta presentada e propón ao Pleno do Concello acadar o seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente o Regulamento Orgánico Municipal do Concello de Carballo. Segundo, abrir un prazo de información pública e audiencia ás persoas interesadas polo prazo mínimo de 30 días hábiles para a presentación de reclamacións e suxestións. O acordo de aprobación inicial someterase a información pública mediante a publicación do mesmo en extracto no Boletín Oficial da Provincia e no taboleiro de anuncio electrónico municipal. Terceiro, entender definitivamente aprobado o acordo ata entón provisional para o caso de que non se presentase ningunha reclamación ou suxestión, en este caso publicar no BOP o texto íntegro do Regulamento Orgánico Municipal. Por parte dos grupos. O noso grupo vai a cambiar o sentido do voto da Comisión Informativa. Nos vamos a votar a favor do reglamento. É algo que se estaba pedindo desde os distintos grupos desta corporación, pois ter algo de orden, sobre todo cando coincide as sesións plenarias. Hai outros órdenes que xa se aproban no primeiro pleno de organización e, en todo caso, a pesar do límite de tempo e do límite de intervencións que hai para os grupos da oposición, é ben certo que, se o asunto fora de a importancia suficiente, nos entendemos en este reglamento que o alcalde sempre ten a potestade de poder ampliar ese tempo ou incluso poder dar un seguinte turno. Entón, nos temos fe nese sentido no bo funcionamento desta corporación, co cal o noso voto vai a ser a favor. Sí, ben. Bo día a todos e a todas. Bueno, nós lamentamos que a proposta que presenta o BNG deste regulamento orgánico para o Concello de Carballo, tendo en conta os antecedentes, alo menos dende que este voceiro está nesta corporación, que consideramos que levamos, levo dende o ano 2019, non? 6 anos e nos que aquí neste salón de plenos nunca foi necesario tomar medidas drásticas porque hai un bo ton, un bo clima, lonxe dos que podemos ver en outros plenos, non tan lonxe de aquí.
lamentamos que haxa un intento por parte do grupo de goberno de amordazar a oposición, non? Eu entendo que o Partido Socialista non lle importe, que vai a votar a favor, cada un é libre de votar o que considere, nós non pretendemos aquí presionar a ninguén para que vote vote o que considere, pero entendemos que isto é un claro intento de amordazar a oposición, porque independientemente de que os informes da secretaria digan que, e así é suxeito a lei, de que é o pleno desta corporación o que ten a potestade de aprobar o pleno aprobar as normas que considere para o correcto funcionamento das sesións plenarias e dos distintos organismos e dos distintos actos orgánicos do Concello. A pesar deso, nos entendemos que é moito máis restrictivo do que tiñamos ata agora, bastante máis restrictivo. Polo tanto, nos entendemos que en 40 anos de Concello de Carballo non foi necesario tomar estas medidas. Esta é unha iniciativa que trae o Bloque Nacionalista Galego que non estaba prevista no seu programa. Tampouco estaba, por outro lado, instalar o sistema de videoactas. Entendo que foi unha petición dende os grupos da oposición xa no mandato anterior. Alegrámonos de que chegue ese avance para que toda a veciñanza e todo aquel que este interesado poida ver o que pasa neste salón de plenos, máis alá da posibilidade que xa tiña de achegarse aquí como público en persoa física, pero consideramos que, quizáis este relacionado, é moita casualidade que xusto cando os plenos se abren á cidadanía haxa un intento, como digo, de amordazar a oposición en este sentido, non? Como digo, é moito máis restritivo do que xa tiñamos agora, que era o reglamento xenérico que rexía a todos os concellos que non tiñan un reglamento propio, e nós, dende o grupo municipal do Partido Popular, o que solicitamos é a retirada, porque nós facemos unha emenda á totalidade de todo este reglamento, non? Por poñer algunha pincelada, non? Nesta interpretación do RON, no artigo 2, sobre a interpretación do RON, aquí o señor alcalde será todopoderoso, será xuez e será parte nos plenos. E nós xa o vimos advertindo, non? Cando a veces nos queixamos do exceso de participación e a veces non neutral do señor alcalde, e agora queren blindar esa potestade para interpretar a normativa do regulamento mesmo por riba da señora secretaria. E nós temos dúbidas, incluso, xa non digo da legalidade, senón da ética, polo menos, deste artigo, non? Logo, no artigo 7, eu creo que a señora Vila non debería de estar de acordo con isto, pero no artigo 7.1 fala de que os grupos terán unha infraestructura mínima de acordo cos niveis de representación. Infraestructura que poderá ser común para todos os grupos políticos. Común. Artigo 7.1. É dicir, que se o goberno considera, os grupos da oposición e incluso os grupos do goberno poderíamos estar todos nun mismo espazo para desarrollar a nosa actividade. É certo que nós xa vimos reclamando un espazo un pouco máis grande, porque nestes momentos estamos nun despacho dunhas dimensións reducidas. Entendemos a explicación que se nos dá dende a alcaldía de que nestes momentos no Concello non hai suficiente espacio para aloxarnos nun lugar, pero recórdolle, señora Vila, que vostedes, con 2 concelleiros, teñen o mesmo espazo para traballar neste Concello que este grupo que ten 6 concelleiros. Logo aquí, o artigo 8, con respecto aos voceiros, aclarouse na Xunta de Voceiros, espero que así sexa, porque nós entendíamos que só o voceiro oficial, por decirlo de algún xeito,
do grupo podería participar na deliberación dos asuntos, nos debates dos asuntos, pero xa se nos aclarou que o obxecto deste artigo, e espero que así o corroboren, é que non haxa máis dun voceiro por asunto, por decirlo de algún xeito, non? Entendido deste xeito, nada que dicir. En canto ao artigo 29, o aforo e seguridade no salón de plenos, o 29.2 di que a policía poderá velar polo cumprimento do aforo. Nos entendemos que debe de velar polo cumprimento do aforo e tamén, de paso, eu quero lembrar que hai uns cantos plenos este grupo municipal sufriu a entrada do pleno. Bueno, non vou a falar de escrache, porque quizáis sexa demasiado e quero respetar a quenes estaban á porta do Concello facendo a súa lexítima reivindicación, pero foi moi desagradable. Foi moi desagradable entrar en este salón de plenos enfrontándonos con persoas que intentaron impedir o acceso ao pleno. E a policía local que está ao lado non fixo absolutamente nada. Polo tanto, nós entendemos que a Policía Local está para iso tamén, para velar polo cumprimento do aforo desta sala e tamén para velar porque se desenrolen os plenos dun xeito ordeado. En canto ao artigo 30, que respecta a orde do día, aquí fala de que de remitir ao ROF calquera concelleiro pode pedir a retirada ou que quede sobre da mesa. Eu aquí fala neste artigo de que só o alcalde pode pedir a retirada ou que quede sobre a mesa, nos entendemos que o podría pedir calquera. Evidentemente non estamos de acordo con esa limitación de máximo que nos limita a 2 mocións por pleno e por grupo, tampouco se nos razoa cal é ese motivo. E tamén se nos di no artigo 31.1b que só se poderá presentar unha moción urxente. E nós o que temos que decir é que a urxencia non é predecible e pode haber urxencias de máis de un tema. Polo tanto, non estamos de acordo tampouco con eso. Despois, no artigo... en canto aos tempos. En canto aos tempos, aquí limítanse os tempos de intervención aos grupos, cousa que nunca pasou en este salón de plenos, e fálase de 3 minutos por grupo, no caso do debate das enmendas e dos votos particulares, e tampouco se nos xustifica de ningún xeito por que son 3 minutos e non 5 e non 8 ou 1, que tamén xa postos podían tamén limitarnos a 1 minuto. Non entendemos por que os votos particulares teñen que ser antes do pleno, non o entendemos. En canto ás tramitacións das mocións de urxencias, artigo 33, non incluídas na orde do día, igual, 3 minutos máximo. E se a urxencia prospera, aquí decimos que nos entendemos que se teñen que pronunciar todos, non é unha cuestión de que sexa arbitrio do alcalde. Vamos a ver, teño máis cousas por aquí. Exposición do punto da orde do día, artigo 34. Os voceiros, ou no seu caso os concelleiros, terán 5 minutos para expoñer o punto da orde do día e, sen embargo, o alcalde non ten en absoluto límite de tempo. Isto é algo que, dende logo, sí que é bastante democrático e que axuda a que os grupos da oposición podamos desenvolver a nosa actividade con total liberdade frente ao señor alcalde, que nunca vai a ter límite de tempo para intervir. Seguimos co artigo 35 tamén a duración do debate. Aquí fala no artigo 35.2 de 5 minutos ou o que diga o alcalde, basicamente, e a segunda quenda de 3 minutos, pero iso sí, no artigo 35.5 sempre se reserva ao señor alcalde o dereito de peche nos debates. Outra pregunta que lanzamos aquí: como se van a controlar os tempos? Vai haber algún tipo de dispositivo que se nos facilite
saber canto tempo levamos consumido en cada intervención ou simplemente se nos avisará verbalmente. Tamén sería algo interesante que deberían de aclarar. Artigo 36, comparecencias. No tempo que eu levo aquí, nunca se deron o caso das comparecencias, pero aquí xa marca que no artigo 36.2 que o tempo de intervención do comparecente non superará os 10 minutos. Eu entendo que o comparecente necesitará o tempo que precise para aclarar o asunto sobre o que ven a comparecer e non ter unha limitación de tempo. En canto ao voto non presencial, aquí, evidentemente, ata o de agora non se implantou, pero agora que o implantan no artigo 40.5 falan das casuísticas de embarazo ou permiso de paternidade e maternidade. No caso de que haxa unha intervención quirúrxica, unha enfermidade de longa duración, aquí non se contempla en absoluto a posible delegación do voto no voceiro. Nos entendemos que en certos casos puntuais a maiores do embarazo ou do permiso de paternidade ou maternidade tamén deberíamos de aproveitar para contemplar esa posibilidade, non? E tampouco entendemos por que se exclúen nesa situación do voto non presencial as mocións de censura e o pleno de Constitución, porque pode dar a casuística de que nun pleno desas características haxa algún concelleiro ou concelleira que este de baixa por maternidade ou por paternidade e non poda participar deses plenos. En canto ao que di o artigo en rogos e preguntas, 42.2, di que hai que presentar os rogos con 24 horas de antelación, que non se poderá presentar con menos de 24 horas de antelación. Nos entendemos que presentar sí se pode presentar. Nos teremos acceso á plataforma, presentaremos, outra cousa é que non se debatan nos plenos. Quedarán sobre a mesa e listo. E despois, bueno, evidentemente, como norma xeral non hai debate nos rogos, é algo que xa contemplaba o ROF. En canto ao artigo 43 de preguntas, especifica que non pode haber preámbulos e introducción nas preguntas. E nos decimos, nos poderemos preguntar como nos consideremos. Este é outro exemplo palmario dese intento de amordazamento da oposición, porque non se nos pode cortar a nosa liberdade como oposición de preguntarlle como nos consideremos que lle temos que preguntar. Eu entendo que vostedes non poden prohibir formular as preguntas como nos consideremos, e eu entendo e deslizo deste artigo que vostedes é o que pretenden, non? Preguntas para a resposta oral, máximo 3 minutos. Volvemos outra vez á limitación do tempo, non se xustifica por qué. Aquí fala no artigo 44 da asistencia ao público. 44.4. Facilitar o seguimento dos debates ao colectivo con discapacidade auditiva nas retransmisións. Tampouco especifica como se vai a facer. Vanse a invertir fondos municipais para a traducción en lingua de signos, temos medios técnicos para implantar os subtítulos simultáneos na emisión do pleno, porque ata agora non están funcionando, e gustaríanos tamén que se nos aclarase iso. En canto á grabación das sesións plenarias, no artigo 45.1 pon promoverá e fará ou non as retransmisións o Goberno, o salón de plenos, o pleno. Nos entendemos que aquí debería de ser, porque está aprobado nunha sesión plenaria a instalación da videoacta e está licitado, adxudicado un contrato para facer esta laboura, e nos decimos que non podemos deixar unha arbitrariedade en este sentido cando é un mandato do pleno. Haberá que ser máis contundentes e decir que se gravará e se publicará e se farán as retransmisións. Como digo, porque foi aprobado en pleno. Artigo 51, comisións informativas. Aquí xa é algo totalmente inverosímil. No artigo 51.2c fala do voto ponderado nas comisións informativas. É dicir,
que nas comisións informativas, se vostedes o deciden así, coa súa maioría absoluta, só poderán participar os voceiros. Que pensarán os seus concelleiros, os seus propios concelleiros que non teñen adicación, e vostede mesmo a partir de mañá que non ten adicación, que pensarán de que non poidan acceder ás comisións informativas, se é que ese o seu obxectivo. Actas do Pleno, artigo 59. Nós entendemos que en esa certificación acreditativa deben de constar sempre as deliberacións. E aquí o artigo 59.1 ampara que non haxa necesidade de facer constar as deliberacións dos asuntos. Dende logo, para facer unha labor de oposición, digamos, áxil e correcta, non entendemos que teñamos que estar vendo cada 2x3 o vídeo completo do pleno para poder saber que acordo se chegou en ese momento. Simplemente con facelo constar na acta entendemos que debería de ser así. En canto aos bandos e resolucións, nos entendemos que os bandos sempre teñen que estar na web en espacios públicos. E aquí gustaríame advertir que no artigo 63.5.b hai un erro de copia e pega porque pon a palabra provincial cando debería de poñer municipal. Supoño que xa o terán contemplado. En canto ao rexistro de intereses, artigo 64, nos entendemos, como a todo agora, que procede ao inicio e ao fin do mandato. Seguramente me estendín máis de 5 minutos en esta exposición, pero considero que todo o que manifestei en esta exposición miña é importante, incluso para aqueles que seguramente haxa xente en este salón de plenos que non estudiaran con detenimento a proposta de reglamento, e creo que puido servir para ver un pouco que é o que pretende este goberno coa súa maioría absoluta. Por lo tanto, nos pedimos a retirada desta proposta de reglamento, cousa que non se vai a facer, evidentemente, e con noso voto en contra facemos unha emenda á totalidade dun reglamento que só busca amordazar a oposición casualmente, xusto, cando se implanta a videoacta e a emisión dos plenos. Moitas gracias. Bueno, a verdad que é complicado retorcer tanto o argumentario para sacar unhas conclusións absolutamente fora de contexto. Este regulamento iniciouse porque os grupos da oposición en algún momento comentaron de que era aconsellable que se fixera un regulamento. Non foi por iniciativa do Goberno municipal. O Grupo Socialista en varias ocasións ten comentado a conveniencia de que exista un regulamento. Non é un regulamento do BNG, é un regulamento municipal que intenta ordenar os debates en este salón de plenos. Por lo tanto, esa visión absolutamente negativa sobre os regulamentos, o mellor é que vostede ten influencia de outros órganos nos que participa, onde o goberno sí que fai amordazar a oposición. Pero en este Concello nunca foi esa frase. Nunca. Vale? E cando se fala, por exemplo, dos espacios, vou así máis ou menos por orden do que fun tomando nota, non? Por primeira vez houbo espacios disponibles para os grupos da oposición desde que algúns asumimos a alcaldía. Antes non había locais para os grupos da oposición. Ni sequera tiñamos acceso ao Concello para facer unha roda de prensa, unha intervención pública, cando era de interés de todos. Non se podía facer en sede municipal. Os grupos municipais todos teñen un espacio sin compartir, pero depois é lógico que haxa outros espacios compartidos. Por exemplo, para poder dar unha roda de prensa. Non é normal que en un concello onde ten unhas limitacións espaciais importantes, pois que todos os grupos teñan un espacio para dar unha roda de prensa, para facer outro tipo de actividades de encontros cos veciños, etc. Eso sucede nos parlamentos, pero no Concello de Carballo hai espacios que necesariamente teñen que ser compartidos.
necesariamente, pero por goberno e por oposición. Non só os grupos da oposición. O goberno tamén terá que compartir espacios cos propios grupos da oposición. Depois hai outra cuestión importante e que, ademais, determina como se entende ou como se debe de interpretar as intervencións por parte dos distintos grupos. Enténdese de que en cada punto da orde do día pode intervir unha persoa de cada grupo que fai como voceiro. O Grupo Socialista practica con asiduidade, sin ningún tipo de problema, e así seguirá sendo. Por certo, o Grupo Popular nunca fai uso desa praxis, pero podía facelo sin ningún tipo de problema no futuro. E o que se trata tamén é que por parte, en este caso do Grupo de Goberno, que sexa unha persoa a que fai uso da palabra en calquera punto da orden do día. É dicir, podendo variar en función da especificidade do asunto que se trata. E como sucede en todos os regulamentos, os tempos son limitados. Non se limitan nunca os tempos da presidencia ou das persoas que teñen, digamos, por exemplo, nas mocións de confianza, nas mocións de censura, nas exposicións sobre o estado da nación, o que sexa. É dicir, quen preside ten o tempo ilimitado. Outra cousa é que se limite tamén o tempo do resto dos grupos. E dos grupos de goberno e grupos da oposición, que teñen o tempo limitado. Hai regulamentos que teñen un tempo limitado de 3 minutos. Nós entendemos que é un tempo moi reducido. E por eso se puxo 5 minutos, que creemos que dá algo máis de marxe para falar en cada punto. Lóxicamente, ca flexibilidade necesaria, según o asunto de que se trate. Si se trata dos orzamentos municipais, por poñer un exemplo dun documento que ten que ser debatido en profundidade, ese tempo é evidente que non é suficiente para poder defender o posicionamento de cada grupo. Quen preside as sesións é o alcalde. E hai determinadas cuestións que, por exemplo, vostede fixo referencia á presentación de rogos e preguntas, entendemos que se deberían de entregar, e así se tiña feito, cando algúns estábamos na oposición, sempre se entregaban con máis de 24 horas de antelación. Por qué? Para ter tempo suficiente para preparar eses asuntos e contestar con rigor á pregunta que se fai. E non quere dicir isto que non se podan presentar preguntas despois desas 24 horas, só faltaría. Tamén incluso se poden presentar in voce, no propio pleno, sin registralas previamente. Tamén se poderían presentar in voce. Pero tamén hai que entender que se pregunta no mesmo pleno e é unha cuestión que afecta a distintos departamentos municipais con datos que hai que corroborar e que confirmar, pois o normal é que eso que quede para a seguinte sesión. Estamos a falar de preguntas que deberán ser respostadas na sesión inmediata e non que quede a posteriori. Sobre o tema do número de mocións, eu xa digo, creo que 2 por pleno e máis unha moción urxente debería ser suficiente. E a praxis demostra que nos últimos 20 anos en este salón de plenos, ou nos últimos 22 anos en este salón de plenos, nunca se dou esta circunstancia de que un grupo presentara máis de 3 mocións. Ningún grupo. E, ademais, estamos en un concello que temos un número reducido ou de grupos municipais. Hai moi poucos concellos da dimensión de Carballo que teñan únicamente 3 grupos municipais. E o regulamento pénsase de cara a ordenar os debates futuros, pensando que en algún momento, por exemplo, no mandato anterior hubo 4 grupos. E iso eu creo que é importante facelo. Como se controlan os tempos? Pois, evidentemente, eu creo que todos non vamos, eu personalmente non creo que sea necesario estar con un cronómetro, pero simplemente que nos adaptemos
os debates, pois imagínense ustedes, estaríamos vos para estar no Parlamento Europeo que limitan os tempos a 2 minutos. Estaríamos vos, non? Ou, se digo, hai outras situacións que recomendan que haxa un tempo, digamos, de intervención suficiente como para clarificar a postura do grupo. En canto á delegación de votos, entendemos que iso ten que ser a práctica habitual, salvo circunstancias persoais, como é o caso de maternidade ou paternidade, non? O resto pode convertirse nunha casuística onde hai que pensar que a representación non é de grupo, a representación é individual. E todos os membros que conseguiron e tomaron posesión como concelleiros e concelleiras teñen a posibilidade de votar como en conciencia o consideren. É verdade que esa é unha praxis que neste Concello só se dou, quero lembrar, en unha única ocasión. En unha única ocasión, donde 2 membros do Partido Popular se separaron da vontade do resto do grupo. E foi precisamente no cambio de nome do Colexio Fogar, que 2 integrantes do Grupo Popular defendían que se mantivera o nome inicial. Pero, xa digo, eso está sempre en dereito de cada un, non? Teño aquí, non sei se queda así algunha outra cuestión por facer. O do aforo, non? Vostede dixo que sufriu escrache, sufriron como grupo, non? É dicir, dentro do salón de plenos, que eu saiba, non. Si, falou da palabra escrache. Bueno, é dicir, falou da palabra escrache. Digo, dentro do salón de plenos, non. Dentro do salón de plenos, desde logo que non. Que é o que ten que garantizar o funcionamento normal dos plenos, non? Pero tamén lle digo que neste salón de plenos houbo moitos plenos que se celebraron en contra da opción do Goberno, pois lembremos cando foi o tema da proposta da Consellería de Vivenda para facer unha actuación urbanística na Agra da Lagoa ou a proposta que era o cobro da taxa do lixo para que todas as vivendas tiveran a obriga de pagar o lixo, a taxa do lixo. E celebráronse moitos plenos con pancartas, con protestas, dentro deste salón. E nunca se lle obligou a ningún dos asistentes a retirar esas pancartas, cousa que si sucede na maior parte das administracións, nos parlamentos e nas administracións locais. Non se permite o uso de pancartas ou simboloxía por parte dos veciños e veciñas. É dicir, eu lamento que todas estas cuestións, o regulamento foi enviado aos voceiros municipais a primeiros do mes de abril, en que non se fixeran comentarios ou propostas de, oye, vos parecenos que este artículo debería ter esa redacción, e comentaríase, non? Porque, se digo, non é un regulamento de ningún grupo político. Ademais, está falado cos técnicos municipais, precisamente, para que isto sexa un órgano áxil, non? Por lo tanto, lamento esa interpretación que eu entendo que non se corresponde coa realidade do espírito deste regulamento, e nós, desde logo, non imos a aceptar que quedara sobre da mesa ou que quede sobre da mesa cando tivemos máis de 2 meses para presentar formalmente as alegacións, non? Sí, ben, eu quería deixar arriba da mesa que no principio deste mandato, por unha moción do Partido Socialista, aprobouse a redacción que se redactara un regulamento para esta corporación, para axilizar o traballo do Goberno e dos grupos da oposición.
En segundo lugar, a verdad que eu lamento que o señor Lorenzo continuamente ou de cote en todos os plenos menosprecie o meu traballo cada vez que voto algo que non lle gusta. E entón, pois, bueno, ou me pon por ignorante, ou me pon por falta de traballadora, ou me pon por algunha cousa, bueno, pois aquel considere que eu respeto, pero hoxe non nombrou concretamente o Partido Socialista, pero por alusións, usted, a parte de non nombra PSOE, pero mira por lado, non sei se por unha cuestión de ser do Partido Socialista, de ser muller, de ser maior, ou simplemente porque non ten empatía comigo, non pasa nada. Agora ben, eu queríalle comentar, señor Lorenzo, eu interpreto bastante ben as leis, ata agora, e ler sei ler, que eu non desgloso polo miúdo cada palabra de ningún artículo. Vostede fixo referencia ao artigo 7, que tamén o tiñamos nós, pero, sin embargo, nós non nos basamos tanto nas dimensións, senón, ao mellor, sería bo protestar, ao mellor, por a falta de disponibilidade en horarios de tarde ou en horarios de fin de semana. Sería máis xusto que dicir polo espazo, porque usted ben sabe que agora mesmo non hai ningún. Eu entendo que no seu momento, ou así o pediremos no seu momento, debería ser en función da representación dos grupos políticos. Se un grupo político ten máis concelleiros, é normal que teña máis espazo, e se un grupo político ten menos concelleiros, é normal que teña menos, pero ata agora isto é o que temos. En canto falaba vostede dos 3 minutos para defender as mocións, non, os 3 minutos é para defender a urxencia da moción. A urxencia da moción. Logo falaremos de 5 minutos e falaremos de 3. A urxencia da moción. Por que é urxente a moción? E logo, en canto ás preguntas, en estes plenos, últimos plenos, cada vez que se fan preguntas, estáse a réplica, cando o propio regulamento, sin ser o regulamento do Concello de Carballo, di que as preguntas non teñen réplica e os rogos, se non se presentan con antelación, non serán contestados nese mesmo pleno. Así o di o regulamento xeral, quero dicir, non fai falta vir a este regulamento do Concello de Carballo, simplemente por puntualizar. En todo caso, se nós votamos contra, agora, efectivamente, somos 3 grupos políticos, pero agora mesmo poderíamos chegar incluso a 4 horas de pleno, cando sería un debate sobre o debate, sobre o debate, sobre o debate. Eu entendo que os tempos están limitados en todas as administracións públicas neste sentido, tanto no Parlamento galego como no Parlamento nacional, e eu entendo que nós tamén deberamos ter un límite, que ao mellor son poucos 5 minutos ou seguramente en réplica 3 minutos. Non o podo discutir, pero é un tempo razoable. En todo caso, eu apelo, e así o dixen na miña primeira intervención, que non é a primeira vez, que hai temas, xa pon excepcionalmente dos orzamentos, o regulamento, pero hai outros temas de debate que ao mellor non son orzamentos e que si necesitan dese tempo, porque nós non somos adivinos, non sabemos o que nos vai a deparar o futuro, e entón, pois, necesitamos ao mellor máis tempo en algunha cousa, e que a pene do alcalde eu entendo que non deberíamos ter ningún problema, como ademais así se está facendo ata agora. Non lle vexo moita diferencia o reglamento do que realmente se está aplicando agora mesmo, salvo algunha pincelada. E en cantas comisións informativas o voto ponderado da presidencia, sempre houve voto ponderado da presidencia en todas as comisións informativas, polo menos desde que eu son concelleira por este partido político. Tocal, poderíamos falar de debatir preguntas que non se poden facer e, sobre todo, eu quería deixar claro que algunhas veces tamén vostede en algunha moción, por eso necesita máis tempo, de paso que fala de alcantarillado, tamén mete a Pedro Sánchez, daquela temos que discutir por moitas cousas así todo xunto, non? E ao mellor non chega ese tempo. En todo caso, señor Lorenzo, eu sí que lle pido un pouco máis de, non digo respeto, pero sí lle pido un pouco máis de empatía con esta voceira, no sentido de menospreciar continuamente a súa labor, porque a verdad, sinceramente, a min realmente non me ofende, é o meu traballo e eu estou aquí para representar os meus votantes, pero sí que é certo que é un pouco cansino. E unha levántase pola mañán con toda a ilusión do mundo por traballar polos seus veciños e resulta que chega un salón de plenos donde reiteradamente, de forma cansina, en todos os plenos ten algunha cousa que decir, en este caso, do meu traballo. Entón, gustaríame que reflexionara sobre este tema. Gracias. Bueno, evidentemente por alusións, porque é curioso que a súa réplica que a réplica do outro grupo da oposición vai dirixida en totalidade ao portavoz do grupo da verdadeira oposición que hai en este salón de plenos. Porque eu recórdolle que aí enfrente temos o grupo de goberno, e inda que vostede está sentado ao seu lado, vostede tamén é oposición.
E é moi curioso que a súa réplica vai toda dirixida a este voceiro. Mire, vostede sabe que eu a respeto perfectamente. Respétoa completamente como persoa, como política e como profesional. Se vostede quere vir aquí a facerse a víctima cada vez que eu lle digo algo, de verdade, señora Vila, eu digo de verdade, non mo tome como algo persoal, de verdade, eu veño aquí a facer a miña labor e non entendo que vostede, formando parte do grupo da oposición, do outro grupo da oposición, trague con isto que non se nos está plantexando a día de hoxe. E, como tal, teño que dicilo e teño que manifestalo. Xa non vou entrar máis nas acusacións que me fai vostede, porque sempre fai o mesmo. Só se dá por... Se vostedes se dan por aludidos, por algo será. Insisto, o que queda claro é que a única oposición que hai en este salón de plenos é o Partido Popular. E vostede está o demostrando pleno a pleno, porque é moi curioso, como digo, que vostedes me interpelen a min no seu turno de réplica. Señor alcalde, nós non pedimos espacios exclusivos para facer unha roda de prensa ou o que vostede acaba de decir. Nós o que pedimos é un espazo digno para traballar. E nos adaptámonos. Se non hai espazo, pois haberá que esperar a que se den as circunstancias. O que non pode xustificar vostede con ese argumentario de que non, é que vostedes queren tanto espazo como no Parlamento. Non, señor, nadie lle está pedindo eso. Pero eu convídolle, non sei se coñece o espazo no que está traballando o Grupo Municipal Popular, o despacho que temos aí é exactamente o mesmo que o que ten a señora Vila con 2 concelleiros e nós para 6. Vale, pois eu entendo, non hai espazo para máis. Agora, nós non estamos pedindo imposibles. Evidentemente non vamos a pedir un espazo para ter unha sala para facer unha rolda de prensa, porque somos conscientes do estado do Concello e a capacidade limitada que ten o edificio. O que sí que nos gustaría é ter un espazo tamén con algo de privacidade, porque eu teño estado no anterior mandato, agora xa evitamos prácticamente falar cousas aí no despacho, porque teño estado no anterior mandato en ese despacho, escoitar a membros de outro grupo que xa non está aquí absolutamente todas as conversacións. E agora que temos concelleiros ao lado, tamén podemos escoitar todo o que se di. Entón, privacidade, cero. E nos, insisto, non llevamos a pedir unha sala de rolda, unha sala de prensa, evidentemente, somos bastante realistas, pero simplemente creo que é lícito que pidamos un espazo para traballar acorde á representación que ten cada grupo. Insisto, non podemos ter o mesmo despacho que un grupo que ten dous concelleiros. Entendemos, e así se nos explicou nunha xunta de voceiros, que o espazo é limitado e que non temos espazo. Esperaremos, pero non vamos a deixar de reivindicar que teñamos ese espazo. E moito menos que neste reglamento se dé por feito que podemos estar nun mismo espazo distintos grupos políticos, e que non ten nin pés nin cabeza, sinceramente. En canto de presentar as mocións, dentro ou fora de prazo, e que vostedes mesmos trouxeron iniciativas fora da orde do día moitas veces e nós sempre as apoiamos. E esperemos que, independentemente do que diga este reglamento, se poda seguir facendo esa práctica se hai un acordo de todos. Simplemente apuntar esas cousas. Eu insisto, nós entendemos que para vostedes é moito máis cómodo aprobar todas estas cousas porque realmente a vostedes non lles limitan nada, ao contrario, dalles máis potestade e dalles máis poder á hora de tomar decisións para o pleno, pero non poden pretender que o grupo da oposición, en este caso o grupo mayoritario da oposición, é o único grupo da oposición, polo visto, en este pleno, que trague con absolutamente todo. E nós non fixemos aportacións, é certo que se mandou o borrador do regulamento no mes de abril, e non fixemos aportacións porque nós o que facemos é unha emenda á totalidade. Si queremos facer algunha aportación, supoño que neste prazo de 30 días poderémola facer como grupo político, como calquera outro cidadán, imagino. Gracias. Bueno, xa para rematar,
A oposición podese facer desde moitas ópticas, é dicir, non ten por que ser unha oposición en contra de calquera cousa que diga o goberno, porque eu teño experiencias, non, de aquí en algún órgano do Concello que unha persona da oposición propoñía unha cousa, despois, cando se levaba para a súa aprobación, aceptábase eso que fora comentado, pero despois, como presentaba o goberno, xa estaban en contra, porque como eran da oposición, non podían votar a favor de nada do que dicía o goberno. Eso non é oposición. Non é o caso, pero ese caso existiu. Vale? Por lo tanto, a oposición, eu creo que todos os grupos temos a representatividade suficiente para, en función do compromiso que ten cada quen co seu electorado, pois defender os posicionamentos no grupo, no pleno. É dicir, que pode haber coincidencias con grupos da oposición, nós de feito temos votado a favor de algunhas iniciativas do Partido Popular, e non se di que o Partido Popular forme parte do goberno, e votamos a favor, porque pensamos que no punto en concreto que se debate, pois é o que se debe de votar en coherencia co posicionamento de cada quen. É dicir, eu creo que ben está de que cada grupo vote con total liberdade, independentemente de sin estar pendiente, mirando para o lado a ver o que vota cada quen. Bueno, eu creo que iso é unha mala praxis democrática. Unha mala praxis democrática. E depois, en canto aos espacios, señor Lorenzo, eu participei en un grupo que éramos 8 concelleiros. 8. Non 6, 8. E non tiñamos ningún solo centímetro cuadrado para reunirnos nesta casa consistorial. Ni se nos deixaba reunir nesta casa consistorial. E solicitábamos algunha vez algún espacio público para facer divulgación da ideoloxía política e non se nos deixaba colocar un stand ou un posto na plaza do Concello. Non se nos deixaba. Eso é o comportamento democrático que tivemos que soportar hasta hai nada. Hai 22 anos, sí, pero estou seguro que se máis recentemente pois seguira ese mesmo réxime político, pois seguiría sendo máis recente, seguro. Entonces, bueno, eu xa digo, eu lamento que estas cuestións que foron motivo de reflexión desde o mes de abril non se trasladaran porque podíamoslo ter comentado na reunión de voceiros e algúns dos aspectos, pois se así se considera, poderían ser incorporados. Xa digo, lamento que non sexa por unanimidade porque a vocación deste regulamento é para axilizar o funcionamento dos plenos da Corporación Municipal e dos órganos da Corporación Municipal. E todo nas mesmas condicións. Vostede fai referencia exclusiva ao grupo da oposición, ao seu grupo, pero este regulamento afecta a todos os grupos, incluído o grupo que conforme o goberno no seu momento. A todos os grupos. E o tempo é igual para todos. Por lo tanto, votos a favor do dictamen da Comisión Informativa serían 15, votos en contra, 4. O seguinte punto é anexo número 1 do convenio colectivo do personal ao servizo do Concello de Carballo, corrección de erros. Dase conta do dictamen da Comisión Informativa que di o seguinte. A presidenta da Comisión dá conta da proposta que a parte expositiva que se transcribe. A vista do anterior, a Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas, con 11 votos a favor de todos os grupos municipais, 7 votos do BNG, 7 votos do Partido Popular e un voto do PSDG-PSOE, dictamina favorablemente a proposta presentada e propón ao Pleno de Acción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar a corrección de erros do anexo 1 do segundo convenio colectivo do personal laboral ao servicio do Concello de Carballo. Segundo, notificar o presente acordo aos membros do Comité de Empresa e demais integrantes da mesa de negociación. Terceiro, comunicar o acordo adoptado e a corrección de erros do mesmo á Administración Autonómica a efectos do seu rexistro e publicación. Cuarto, a entrada en vigor deste segundo convenio supón a derogación do convenio colectivo aprobado polo Pleno Municipal en sesión do 30 de 7 de 2023 e 25 de 2 de 2019, publicado no Boletín Oficial da Provincia número 60 do 28 do 3 de 2019. Intervencións?
Si, o noso grupo vai votar a favor, como vimos facendo, hai acordo entre o goberno, a parte do Concello e os sindicatos, os representantes dos traballadores, e, como sempre, nestes puntos votamos a favor. Como xa fixemos na... Iba a pagar o meu e paguei... Agora, como xa fixemos na comisión informativa, o noso voto é favorable, como sempre, alegando a que estes temas se explican con minuciosidade na mesa de contratación, polo tanto, mantemos ese voto favorable. Pois con 19 votos a favor queda dictaminado por unanimidade dos asistentes o punto número 3. Punto número 4, modificación da ordenanza fiscal número 11, reguladora das tasas do mercado municipal de abastos, aprobación inicial. O dictamen da Comisión Informativa di a presidenta da sesión dá conta da proposta e, á vista do anterior, a Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas, 7 votos a favor do Grupo Municipal do BNG, 4 abstencións dos Grupos Municipal do Partido Popular, 3, e PSDG e PSOE, 1, dictamina favorablemente a proposta presentada e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente a modificación da ordenanza fiscal número 11 do Concello de Carballo, reguladora das tasas pola concesión de postos e a prestación de servicios no mercado municipal de abastos, tan só no relativo á tarificación e regulación da venta ambulante que se realiza xunto cas feiras e mercados tradicionais na Praza do Concello, consistente en dar nova redacción aos artigos 6.3 e 7 da vixente ordenanza, de xeito que no artigo 6.3 da ordenanza fiscal onde di sobre da base impoñible aplicarase unha tarifa única de 0,62889 euros metro cuadrado de ocupación diaria e pasaría a decir sobre a base imponible aplicarase unha tarifa única de 28,321878 euros metro cuadrado ao ano. O apartado B, no artigo 7, onde di que a taxa por venta ambulante na praza pública devéngase o día en que se proceda a efectiva ocupación do espacio público para realizar a actividade, deberá decir a taxa por venta ambulante na praza pública devéngase a partir do día en que se autorice a súa ocupación, por se tratar dunha reserva de espacio que impide a utilización ou atribución a un terceiro. Só procederá o rateo de contas por trimestres naturais no suposto de alza ou baixa. Segundo, proceder á exposición pública de acordo coa modificación da devandita ordenanza durante un prazo de 30 días hábiles a contar desde a inserción do anuncio da súa aprobación inicial no Boletín Oficial da Provincia para interposición de alegacións. De non se teren presentado alegacións, a modificación da ordenanza considerarase tácitamente aprobada sin necesidade de novo acordo plenario e entrará en vigor unha vez publicado o anuncio de aprobación definitiva da mesma xunto co texto íntegro da modificación operada na ordenanza. O día seguinte, o da publicación do texto da modificación operada no Boletín Oficial da Provincia. Se o noso grupo vai a cambiar o sentido do voto da comisión, vamos a votar a favor. Entendemos que isto ten que estar regulado, que todos somos iguales, se hai unha ocupación de espacio público hai que facerlle frente. Agora ben, non quería deixar de recordar ou nomear aquelas persoas que veñen da súa casa para vender os grelos ou vender os pementos, etc., en donde ao mellor están cobrando algún tipo de pensión e parece que teñen un pouco de medo, ao mellor habría que facer unha labor pedagóxica, teñen un pouco de medo no sentido de que se lle pase polo banco, se lle declare, teñen medo coas súas pensións e tal, e claro, eu ao mesmo tempo que estou de acordo e así ten que ser, e, ademais, según nos explicou o alcalde na Xunta de Voceiros, isto fai que a taxa sea un pelín máis baixa, pero sí é ben certo que eu quería solidarizarme e simpatizar con este tipo de persoas que veñen ao mercado traer os seus produtos da casa e que fan un esforzo para arrimarlle a unha pensión que lamentablemente a maioría delas son baixas, non ten nada que ver cos empresarios, digamos, que veñen a vender en outro tipo de puestos, veñen a facer o seu negocio que é normal, é lexítimo e así ten que ser como se estuvera en calquer outro lugar. Simplemente quería deixar constancia desta situación que entendemos que non se pode desvincular da outra de comerciantes que si son profesionales, entendemos que ten que ser así, pero sí que quería deixar constancia da nosa solidaridade e, por certo, que se sigan animando a vir á feira
porque cada vez veñen menos deste tipo de persoas e que eu quería que eles seguiran tendo esa ilusión de vir ao noso mercado. Gracias. Ben, o obxecto desta modificación da ordenanza, como así o explica na súa proposta, é dar un novo impulso ás feiras tradicionais de Carballo, non? Nós non podemos deixar de recordar que isto é algo que nós tamén xa levábamos no noso programa electoral, o de revitalizar e impulsar as nosas feiras e mercados. Quero aproveitar, evidentemente nós imos a votar a favor, non? Pero quero aproveitar para trasladar a preocupación pola falta de relevo xeracional, non? Sabemos, e así o comentaron xa en diversas ocasións, que a maioría dos postos, sobre todo os máis pequenos que se instalan nas nosas feiras, son de persoas de idade, maioritariamente xente que xa está xubilada, e tamén hai que dicir que maioritariamente son mulleres, non? E podemos ver, simplemente con dar un paseo, hoxe mesmo que temos mercado, que as novas xeracións non abundan, sobre todo en eses postos máis pequenos. Apoiamos ao Goberno a que siga tomando medidas para revitalizar e impulsar as nosas feiras. Creo que hai moito por facer e, como este é un pasiño máis, contará co voto favorable do Partido Popular. Bo día a todos e a todas. Bueno, antes de nada, dar as grazas polo voto favorable da oposición, tanto do Partido Socialista como do Partido Popular. Simplemente por contestarlle, antes de falar do tema en concreto, a señora Vila e un pouco tamén ao señor Lorenzo, evidentemente, tamén nos preocupa a situación das pequenas produtoras. Sí que faría un inciso, non é tanto unha cuestión de remuda xeracional, ainda que evidentemente sí que nos preocupa, senón dun perfil concreto de persoa que ven vender. Ademais, en Galicia temos unha legislación específica que é o de réxime de renda de venta directa, o que normalmente se ascribe xente que xa está xubilada, que por certo non ten ningún tipo de problema con respecto á normativa, porque efectivamente é unha situación amparada pola lei, e ten ese perfil que está xubilada e normalmente, efectivamente, fais un labor social tamén a través da feira porque complementan as súas rendas. Entón, é certo que ese perfil de pequena produtora, efectivamente, porque son mulleres, está máis avellentado, entre comiñas avellentado, pero sí que é certo que a remuda ven por máis xente que se vai incorporando á xubilación. Iso no que respecta a iso, e evidentemente quedan pasos por dar. Neste caso, a taxa afecta ás ambulantes por unha cuestión concreta. As pequenas produtoras están máis suxeitas á excepcionalidade das colleitas, e os ambulantes o que fan é darlle unha permanencia á oferta que se dá na feira durante todo o ano. Evidentemente, se non tivésemos ambulantes, habería momentos do ano no que non habería oferta nas feiras, e todos sabemos que a rutina, especialmente pola miña experiencia ademais na área, a rutina a hora de comprar, de vir ás feiras, é moi importante, é moi necesario mantela. Efectivamente, o modelo do goberno pivota neses dous extremos e, ademais, completado polo traballo que se fai desde o mercado municipal, que fai con un pouco de punto neurálxico, e, ademais, que non entendemos o mercado municipal sin a feira de proximidade que se fai aquí xoves e domingos, porque non deixa de ser unha extensión do propio mercado. Desde 2019 traballamos no mercado, conseguiuse avanzar moito en reformas estruturais, en creación de espacios, programación formativa, etc. O mercado funciona, estamos avanzando, temos un 70% de ocupación e pensamos que agora é o momento, ademais, desde que recentemente o propio Concello recuperou a xestión da taxa, de facer unha revisión sobre o estado da ordenanza fiscal, que, como todas as ordenanzas fiscais, ten un estudo económico de base que, salvo modificacións puntuais en 2013 e 2023, se non me equivoco, non se tocou. Entón, somos conscientes de que responde a unha realidade social e económica tamén para a feira, que é de outro tempo, se non lembro mal, é do ano 99, é necesario actualizala, porque, aínda que moita xente considere que a clientela, e os produtores tamén, pero que a clientela é
está envellecida e isto é unha rémora para a feira, eu quero ser positivo e vexo no sentido de que, bueno, sin acritude, digo, vaya, as persoas de 60 anos e de 70 anos non están fora do sistema económico, todo ao contrario, teñen capacidade adquisitiva, seguramente van ter moito tempo libre, a xeración do baby boom é moi numerosa, e, bueno, temos que aproveitar esa oportunidade que temos porque, ademais, é xente que valora o produto local e o próximo. Por eso, decidimos modificar esta ordenanza fiscal que beneficia tanto a pequenos produtores como a ambulantes, pero esencialmente ambulantes, porque son os que teñen os postos máis grandes, e a tarifa baixa do 0,62,8809 euros metro día, digo volo en día, ainda que a modificación finalmente concluiu na base anual, a 0,36,31 euros metros días. Bueno, baixa, se non me equivoco, un 43%. Do que se trata é de apostar pola continuidade dos que xa están e de atraer xente que poida vir a que a taxa non supoña un efecto disuasorio no momento en que as feiras de proximidade e o comercio local teñen que competir coas grandes superficies. Grazas de novo a toda a corporación, é positivo que todos valoremos o comercio local en Carballo, que ademais é moi potente e é un valor diferenciador de Carballo. Grazas. Bueno, pois con 19 votos favorables queda dictaminado o punto número 4. O punto número 5, como aquí figura na orde do día, ben desglosado en dous apartados, 5.1, 5.2, que en calquera caso entendemos que se poden votar conxuntamente, que é bonificación de ICIO, IBI urbana e imposto de actividades económicas por fomento de emprego. Hai dúas propostas de bonificación, a primeira delas a VCAR, Belo e Castro, que, como saben ustedes, hai variables que vai en función do investimento que teñan que facer, pois aplícase o regulamento de bonificacións e no caso desta empresa de VCAR, Belo e Castro teñen un orzamento de execución declarado de 130.000 euros. Por este motivo, a bonificación que se lle propón tanto para ICIO, IBI urbana e imposto de actividades económicas é do 50%. O seguinte punto é o punto 5.2, é para Espacio Nature Retret, que son un investimento de 950.334,64 euros e, precisamente, cumplindo todas as características que se regulan nesta ordenanza, pois terían dereito a unha bonificación aplicable do 95% da cuota tributaria, tanto en ICIO, IBI urbana e IAI. Estes dous asuntos están dictaminados por unanimidade na Comisión Informativa, entendo que se mantén a mesma intención de voto. Vale, pois entón, con 19 votos a favor, os puntos 5.1 e 5.2 son informados favorablemente. Punto número 6, contrato administrativo de servizo de axuda no fogar no Concello de Carballo. Aprobación. O dictamen da Comisión Informativa di o seguinte. O concelleiro do Grupo Municipal do Partido Popular, Rubén Lorenzo Gómez, advirte dunha discrepancia de cifra do orzamento de licitación. No apartado segundo da parte resolutiva figura un orzamento tipo distinto do que aparece no apartado quinto. Orzamento base licitación, valor estimado, prezo do contrato. O concelleiro Ramón Varela Rodríguez explica que o importe correcto é o que aparece no cadro do plego de cláusulas administrativas e particulares na cláusula sexta, de xeito que o orzamento de licitación é de 4.496.383,87. A presidenta, tendo en conta a advertencia do concelleiro do Grupo Municipal do Partido Popular e a explicación realizada polo concelleiro do BNG, dá conta da proposta do concelleiro delegado de contratación, mocidade, feiras e mercados contida no expediente ca parte expositiva que se transcribe. A vista do anterior, a Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas, con 7 votos a favor, dos do Grupo Municipal do BNG, 4 abstencións, dos grupos municipais do Partido Popular, 3 PSG e PSOE, 1, dictamina favorablemente a proposta presentada e propón ao Pleno o seguinte acordo. Procedemento aberto con varios criterios de adxudicación. Elixir como sistema de adxudicación o procedemento aberto con pluralidade de criterios de adxudicación para contratar o servicio de axuda no fogar do Concello de Carballo segundo o disposto
no artigo 131.2, disposición adicional segunda e terceira da Lei de Contratos do Sector Público. Tamén figura o obxecto contratual, a aprobación do expediente de contratación, os criterios de adxudicación que se teñen en conta a criterios avaliables mediante o xuízo de valor, que son ata 40 puntos, dentro destes criterios, en distintos apartados, figura a proposta de organización para o desenvolvemento dos servicios adxudicados, con ata 13 puntos, os recursos humanos, materiais e técnicos, ata 13 puntos, o sistema de avaliación da calidade dos servicios, 10 puntos, e o plan social, 10 puntos, ata totalizar os 40 puntos que citábamos con anterioridade. Aprobación do gasto, financiamento do contrato realizarase con cargo a aplicación orzamentaria, servicio externo de axuda no fogar, no orzamento vixente para o exercicio 2025, revisión de prezos de conformidade co disposto no artigo 103.5 da Lei de Contratos do Sector Público, non procederá en ningún caso a revisión periódica e predeterminada de prezos do presente contrato e, por tanto, non aplicar fórmula algunha de revisión. No punto oitavo xa sería o plazo de vixencia de contrato, que sería por 2 anos, prorrogable por 3 anos máis, anuncio de licitación no Diario Oficial da Unión Europea polo importe do contrato. A persoa que sería responsable de contrato sería a concelleira delegada de Área de Igualdade, Benestar e Sanidade, doña María del Carmen Ures García, e supervisora dos contratos sería Ana Isabel Olluelos Bolón como traballadora social do Concello de Carballo. Intervencións? Sí, nos vamos a votar a favor. A ver, un procedimento aberto é complicado porque as traballadoras da axuda no fogar están sempre reivindicando uns dereitos que son lexítimos e ás empresas estalle costando cumplir con estes dereitos lexítimos das súas traballadoras. É verdad que o que se prevé para este ano probablemente, lamentablemente, para o ano que ven haxa máis persoas que necesiten destes servicios da axuda no fogar, isto é, exponencialmente, vais incrementando cada ano, e claro, é moi difícil para as empresas tamén ir axustando todos estes valores, sobre todo cando non hai revisión de precios en ningunha anualidade, pero así ten que ser e o Concello non pode facer de outro xeito. Tamén podemos falar de que estamos soportando unha financiación que lle corresponde a outras administracións e parte se nos dispara o gasto, e temos os recursos moi destinados a este tipo de servicios, co cal o noso grupo dende sempre estuvo de acordo que había que financiar e pagar o que fixera falta. Nós simplemente animamos as empresas a que queiran formar parte deste procedimento. É un servicio necesario, un servicio que está continuamente en evolución, e pouco máis temos que engadir en este sentido. Gracias. Gracias. Nos chegamos a este punto despois de que se adxudicara un contrato a unha empresa no ano 2023, se non me lembro mal. Naquel caso era unha duración de contrato de 2 anos con unha prórroga de 2 anos máis. Esa prórroga tiña que ser solicitada pola empresa adxudicataria que, según preguntamos nos en pleno, non solicitou, e xa se nos informou en aquela ocasión de que se estaba xa traballando na redacción dos plegos que hoxe veñen a pleno. Naquel momento o prezo era de 24,99, 25 euros a hora aproximadamente, con unhas diferencias dependendo de se son días laborables ou festivos. E neste caso a subida chega a casi 2 euros máis. Isto evidentemente vai a supoñer unha carga máis para as arcas municipais. Nos queremos recordar que saleu deste pleno unha iniciativa do Grupo Municipal do Partido Popular solicitando que o Goberno Central se faga cargo e cumpla coa lei de dependencia dese 50% que lle corresponde, e
o Concello, o Grupo de Goberno tamén apoiou esa iniciativa, non sendo así por parte do outro grupo deste pleno. Nós simplemente, nos ímonos a abster, porque entendemos que ten que continuar a tramitación do pliego e das prórrogas. Simplemente comentar que se anuncia agora un contrato de case 11 millóns de euros, tamén dunha duración inicial de 2 anos, con 3 prórrogas que serían ano por ano, ata chegar aos 5 anos. Esperemos que se presenten empresas, que desperte interese nas distintas empresas de servizos, que esas empresas, con esta actualización de condicións ou de contrato, que tamén conleva unha suba no prezo, poidan dar un mellor servizo aos usuarios, que ao final creo que é polo que temos que traballar todos, e que tamén que atendan e que ofrezcan unhas condicións xustas ás traballadoras. Evidentemente, teñen a condición de subrogar o persoal e esperemos que, primeiro, como ben dicía, que esperte interese nas empresas, que haxa varios licitadores para este contrato e que, oxalá, se podan executar esos 11 millóns de euros que agora se anuncian e que todo veña da man dun servizo mellor para os usuarios. Como decía, mantemos o voto manifestado na comisión da abstención. Señor Ures. Bo día a todos e a todas e agradecerlle ao Partido Socialista o voto positivo neste contrato. Traemos hoxe aquí este contrato que vostedes viron que vai a rexir a axuda no fogar durante o ano 25, 26 e 27, evidentemente, con esa prórroga de ata 2030. Este contrato realmente o que intenta é mellorar dúas cousas. Por un lado, a calidade de atención do servizo ás persoas dependentes, pero tamén, por outra banda, non menoscabar os dereitos das traballadoras. Co cal, aquí sí que se traballou de maneira moi concienciuda para recoller algunhas das demandas que elas mesmas nos fixeron. Unha das cousas que moitas veces nos demandaban as propias traballadoras era esa temporalidade ou esa dificultade que tiñan para acceder á ampliación das xornadas, que tiñan xornadas parciais. Aparece recollido explícitamente no prego que non un límite de xornadas parciais e demais. Tamén se mellora, noutra banda, nos servicios complementarios, que son moi valorados precisamente tanto polos usuarios e usuarias como polas súas familias. Intentamos ser realistas, ver todas as necesidades que se nos presentan, ir incrementando uns servicios complementarios e minorando outros porque realmente son o que demandan as propias familias. E cando falamos de que sí que esperamos que se acerquen empresas, que lle resulte interesante este contrato, cando se fixo o estudio económico para chegar ao precio ahora definitivo, tomáronse concienciudamente todos e cada un dos ítems necesarios e desglosando por precio hora, tomando unha estimación de horas. É unha estimación de horas que non limita o contrato en ningún momento. E estamos só falando desta cuantía, pero nun contrato solamente no servicio externo. Todavía queda a cuantía que implicaría manter este servicio, porque estamos falando que en Carballo temos un servicio mixto, co cal esta cuantía é moito máis elevada. Efectivamente, decía o voceiro do Partido Popular que o mes pasado trouxose aquí unha moción na que nós votamos a favor e na que o Partido Popular rexeitou unha emenda na que se lle pedía que a aportación da Xunta subira a 20 euros hora de prestación de servicio, tanto por libre concurrencia como por dependencia, e non os 12 euros que aporta agora e só para dependencia.
Extrapolando así un pouco de datos do que temos agora mesmo, a aportación da Xunta de Galicia, como decíamos, era de 12 euros hora en dependencia, co cal a aportación do Concello sería, por cada hora efectivamente prestada, de 10,61 euros. Pero isto agrávase todavía máis, porque a aportación do Concello en libre concurrencia no servicio básico é de 13,59 euros por hora efectivamente prestada. Co cal, efectivamente, sí que é unha carga e non só a nivel económico, senón tamén a nivel xestión, porque temos máis de 393 persoas usuarias, co cal implica visitas a domicilio, traballadoras sociais, persoal auxiliar, e repetimos de novo que si ten a ben que nos escoite alguén que demande eses 20 euros por hora efectivamente prestada. Fai uns días, incluso no Parlamento do Estado, Néstor Rego pedíalle no Parlamento que se aporte ese 50% na atención á dependencia, para que tamén as nosas persoas dependentes poidan ter un servicio de calidade e os concellos non estemos tan afogados. Intentouse facer un contrato atractivo para as empresas, pero sempre con unha prioridade: atención ás persoas dependentes e os dereitos das persoas traballadoras. Creo que conseguiuse unir eses tres elementos e fixose un contrato con un prezo sensato, estable e mantendo a estabilidade orzamentaria que temos que manter a día de hoxe, que non podemos tampouco dispoñer dos recursos ilimitadamente. En canto a contestarlle a voceira do Partido Popular, que decía en canto ás horas, o prezo, evidentemente, vanse prestar máis horas, co cal incrementase. Esas horas son estimadas en función da prestación de dos servicios das horas efectivamente prestadas, o importe verase incrementado sustancialmente. Moitas gracias. Señora Ures, de momento diso do voceiro do Grupo Popular, a pesar do interés do voceiro do Partido Popular de que vote con máis frecuencia a favor das propostas, é voceira do Grupo Socialista. Disculpas. E o Grupo Socialista tamén ten dereito a defender a súa posición de voto. En calquera caso, unha cuestión por normativa legal. Os concellos temos a responsabilidade exclusiva de a organización do servicio. Exclusiva de organización do servicio. O financiamento do servicio é 50% a Administración do Estado e 50% a Xunta de Galicia. E estamos vendo o movimento cada vez máis profundo de concellos de todo tipo de ideario político, donde piden o cumprimento de que as dúas administracións asuman o que económicamente lles obriga a lei de dependencia. Sería con 4 abstencións. Queda dictaminado o punto número 6. O punto número 7, renuncia a dedicación exclusiva por xubilación o que lles está a falar. Levo só o último parágrafo que di: con rexistro de entrada de 16 de abril, presento escrito no que indico ter recibida a resolución de xubilación dende a Dirección Xeral de Centros e Recursos Humanos da Consellería de Educación, Universidades e Formación Profesional, a data 28 do 6, non é mañán, ainda é para o sábado da semana que ven, o día 28. Polo tanto, solicito, comunícase ao Pleno que acepte esta renuncia de dedicación exclusiva. É simplemente dar conta. Tamén se dá conta da renuncia de Javier Cotelo Bellón á súa acta de concelleiro. Que dixen? Perdón. Isabel é Cotelo, é verdad. Javier é Calvelo, como
como fai anos que xa coñecíamos tamén o seu pai, non? Javier Calvelo, o que se presente en este pleno é tomar coñecemento para a súa efectividade da renuncia formulada por Javier Calvelo Bellón en data 16/6/25 a súa condición de concelleiro, así como de todos os demais cargos que exerza derivados desta condición. Segundo, comunicar este acordo á Xunta Electoral Central para que expida a credencial acreditativa da condición de electo a favor do candidato ou candidata seguinte na candidatura da formación política do Partido Popular. Agardemos que a sustitución de Javier, a quen lle desexamos todos os éxitos profesionais, personais e familiares, pois que poida xa formalizarse a sustitución no pleno ordinario do mes de xullo. O seguimento de órganos de goberno dase conta expresamente de resolucións do decreto 1116 do 23 de abril sobre patrimonio e é un expediente de investigación, un camiño no lugar de Constenla, parroquia de Rebordelos, que forma parte do vial inscrito con número de orden 7401. Xa é aprobación definitiva. E o decreto 1454 do 23 de maio, tamén de patrimonio, sobre expediente de investigación relativo á superficie que figura no linde este dunha parcela catastral na rúa Vázquez de Parga. É unha proposta xa de resolución. Tamén se dá conta das resolucións dictadas entre o día 21 de maio, que é a número 1423, e o 13 de xuño, co número 1726. Acordos da Xunta de Goberno Local celebrada o 19 de maio. Rogos e preguntas. En primeiro lugar, hai unhas iniciativas do Grupo Socialista. Dende hai tempo anunciouse o condicionamento da Rúa Compostela. Con todo, a día de hoxe, por diferentes razóns, o seu estado continúa a ser moi deficiente. En teoría, a ampliación da Ponte da Milagrosa era o principal impedimento para cometer as melloras necesarias. Unha vez rematada a dita actuación, lamentablemente a vía sigue á espera de que as autoridades locais trasladen á administración competente a necesidade urxente de iniciar os traballos de melloras correspondentes. Señor concelleiro de Contratación. Digo yo sin acritud, señora Vila. Sobre a Rúa Compostela, bueno, ustedes deberían de estar máis ao tanto. O certo é que o Concello mantén conversas constantes coa Deputación da Coruña neste sentido. A última, sen ir máis lonxe, foi a semana pasada e o que nos trasladan é que está a asignatura do presidente a resolución para que aproba para poder pasar a obra, a licitación neste caso. Vale. Nada, seguimos en contacto e esperemos que se faga do xeito máis rápido posible, tendo en conta que as licitacións, evidentemente, levallos o seu tempo, pero o estado é ese, non se parou, síguese traballando. Vale, grazas. Por outra banda, trasladamos tamén unha demanda veciñal procedente da parroquia de Entrecruces que fai referencia á necesidade de habilitar un paso de peóns na estrada xeral á altura do lugar de Taboada co obxectivo de garantir a seguridade viaria dos residentes da zona. Señor Lamas. Gracias, é unha cuestión que se ten trasladado esa demanda aos servicios de mantemento da Diputación en varias ocasións, e os mesmos foron os que dixeron que ali que non procedía, en canto que o paso de peóns que iba a provocar a outra situación contraria, que é máis peligrosidade. Iso foi o que contestou por parte dos servicios de mantemento da Diputación. Dende esta formación consideramos oportuno solicitar que se estude a posibilidade de adoptar medidas de seguridade viaria na Rúa Verdillo, dirección saída a Carballo, onde se registra de forma habitual un exceso de velocidade alarmante, especialmente en franxas horarias con pouco tráfico. Señor Xoane. Bo día. Ben, esa é unha vía de titularidade provincial. Xa no mandato anterior se lle dera traslado á Diputación, tanto desta como de outras vías de acceso, se podían, poñerse algún tipo de medida como lomos de asno. De feito, creo que fora unha moción que presentara no seu día o Partido Socialista.
Dentro das competencias municipais, o que se está a facer é intensificar o control por parte da Policía Local coa instalación do radar, aumentarase sobre todo en eses horarios que comentan que ao mellor hai menos tránsito, pero tampouco están dando valores anormais ou distintos de outras das ruas do casco urbano. Para rematar, queremos poñer de manifesto que levamos registradas numerosas queixas relativas ao estado de abandono e presenza de maleza nas vías públicas, particularmente nas zonas rurais, polo que solicitamos tamén que se leve a cabo con carácter urxente unha actuación integral de limpeza e mantenimento destes espacios e agradecendo de antemán a atención prestada. Confiamos en que estas demandas, todas elas razoables, con explicacións xa pertinentes que nos acaban de dar e necesarias, se poidan atender ca diligencia oportuna. Señor Lamas. Hai unha cuestión de naturaleza que eu sempre dixen que é unha riqueza, que no país que estamos medra a erva nos tellados. O sea, temos un país, no aspecto natural, moi bon. Este ainda é extraordinario en canto a capacidade de vegetación. Pero medran ao pé das cunetas, medran nos montes, medran... Eso é impredecible e, sobre todo, incontrolable. Nós, no que é o tema de desbroces de viario, tense programada, dai moitos anos, dai 22 anos, programada unha actividade de desbroce empezando por algo que sí que é controlar a naturaleza desde o plano de aproveitar toda a sega, todo o desbroce que se fai antes de xuño, pasa o mes, como estamos vendo agora, e sigue medrando. Chegache dentro de 2 meses e volve a estar. O máis efectivo para o control do rebrote da maleza, da erva e dos toxos e do que sale, o máis efectivo é o verán. E tal como vieron estes 3 ou 4 días de hora, é moito máis efectivo que a semana pasada, porque ségala e quedeche aguantada, tarda en vexetar. E tarda en vexetar hasta logo a primavera que ven. Se o fixéramos antes, podíamos estar agora, que se fixo normalmente é traballar en camiños rurales hasta o mes de xuño e estáse traballando, este ano que pensamos que ímos bastante máis avanzados no que é o desbroce en canto a recorridos, porque agora mesmo temos a parroquia de Carballo, entendendo todo o ámbito da parroquia de Carballo, desbrozada, todo Vilela, todo Noicela, todo Rebordelos, todo Lema, están agora, os equipos que están por a parte ali, están xa en Razo, xa vai adiantado, e está os equipos nosos, están agora na zona de Rus, dentro algo na zona de Rus, e van a empezar a parroquia de Sofán esta semana que ven. Coidamos, se non se nos... Hai problemas que a mellor a finales de xullo que se teña rematado o desbroce. Esa é a intención que se ten e parece que se están dando. E, por outro lado, tamén decir que por parte da ciudadanía, ali nestas parroquias nas que comentei, o comentario que nos fan é que quedan ben desbrozadas. Estánse facendo e estánse facendo ben. Tanto os 3 tractores que temos propios do Concello, como a compañía que temos contratado, un contrato de servicios, ten agora mesmo, está traballando con 4 tractores. Esperemos que, e xa digo, non somos capaces de controlar o tempo, se nos dan paciencia, se claro, conseguiremos, pero vamos tardar algo máis. Por parte do Grupo Popular. Ben, primeiro de todo pedir disculpas porque por motivos técnicos non puiden registralas vía plataforma, e agradezco, como non pode ser de outro xeito, que se nos permita facer estas preguntas, este rogo por esta vía. Comezo, sin un orden específico, primeiro farei as preguntas e logo o rogo. Hai pouco máis de un ano podíamos ver, como ven sendo habitual, as imaxes de autobombo do señor alcalde e o concelleiro de Urbanismo anunciando o remate das obras da tan anunciada obra da Praza do Pombal en San Miguel de Vilela. Unha obra na que se investiron 250.000 euros das arcas do Concello e que, aparte de optar a premios de arquitectura, algo que nós non desdeñamos, non deixou satisfeito
aos veciños e veciñas da parroquia de Vilela. Logo da reforma, é evidente que non contentou a parroquia de Vilela, pois, entre outras cousas, xa non se pode facer uso da contorna da igrexa para facer as festas parroquiais, ademais de supoñer unha incomodidade para calquera uso pola súa pendente. Dende o Partido Popular entendemos que calquera actuación que se faga cos cartos de todos os carballeses deben ir destinados a mellorar a vida dos carballeses tanto da área urbana como da rural, e cada euro investido debe destinarse a avanzar no confort e nos servicios para a venciñanza. É evidente que neste caso, esos 250.000 euros de todos os carballeses non cumpliron o seu obxectivo. Por todo exposto, o noso grupo fai a seguinte pregunta. Que valoración fai o Goberno local do resultado da reforma da Praza do Pombal en Vilela? Señor Seoane. Pois a valoración é boa ou moi boa. Eu entendo que algún veciño poida preferir unha esplanada de formigón onde colla o camión da orquesta máis grande, que toña, ademais, tomas de auga e de corriente para a cantina, pero eu creo que os responsables políticos e os técnicos municipais temos que ter unha perspectiva un pouco máis ampla. O contorno desa igrexa, dos elementos arquitectónicos que hai ao redor, eu creo que teñen que ser algo máis que unha lousa de formigón. É un ámbito que merecía un tratamento especial, con unha sensibilidade especial, por iso se escolliu como arquitecto a redactora do proxecto a Carlos Seoane. Eu creo que aí están os resultados. Un espazo perfectamente integrado na súa contorna e que, ademais, está a ser merecedor de recoñecemento por especialistas. En canto a pendente que imposibilita o seu uso, eu convido a visitar a Praza do Pombal e comprobará que se poden facer moitas actividades. Certo é que, ao mellor, non colle o camión da orquesta máis grande, non? O pasado día 12 podíamos ver nun comunicado nas redes sociais do Concello que dicía textualmente: debido a unha incidencia no vaso, a piscina do Complexo Deportivo Carballo Calero está pechada ao público. Avisaremos tan pronto como sexa posible a reapertura do servicio. Lembrade que tedes a vosa disposición a piscina do Complexo Vila de Noia. 4 días despois, podíamos ver outro comunicado tamén nas redes que dicía: a piscina municipal do Complexo Deportivo Carballo Calero volve a abrir as portas ao público tras quedar resolto o problema técnico detectado a semana pasada no vaso. Por todo o exposto, o noso grupo fai as seguintes preguntas. Cal foi o problema técnico do vaso da piscina do Complexo Carballo Calero que provocou o peche? Poden os usuarios das nosas piscinas, especialmente desta, estar tranquilos pola seguridade das mesmas? Gracias. Señor Pérez. Sí, bons días. Efectivamente, o 11 de xuño deste mes, ás 18:50, o técnico responsable neste caso das instalacións deportivas recibiu vía mail o resultado da analítica mensual do vaso da piscina Carballo Calero, realizado esa analítica o 6/6 do ano 2025, na que se alerta da presenza de bacterias no vaso, concretamente de pseudomonas, en parámetros non permitidos. Ponse en contacto de maneira inmediata ese bo técnico co laboratorio para confirmar a análise. Posteriormente, ponse en contacto coa empresa especializada neste tipo de actuacións para iniciar os protocolos e medidas correctoras para erradicar a presencia desta bacteria na piscina. Ao tempo, sobre as 7:30, ou incluso antes, é dicir, escasamente media hora despois de haberlo detectado, procédese a informar os usuarios para o peche ordeado do vaso, que se produce sen ningún problema. Hai que recordar que o Real Decreto 742/2013 di que, en caso de sospeito ou constatación de incumplimento do valor paramétrico, como é o caso, cerrarase o vaso e ponderase as medidas correctoras oportunas para que non exista un risco para a saúde dos bañistas. Efectivamente, son as medidas que se adoptaron: cerrar o vaso, que é o protocolo fixado, peche do vaso para prevenir e tomar medidas correctoras, limpeza dos bordes do vaso para eliminar o biofil, hipercoloración controlada para eliminar residual e, no seu caso, se fora necesario, a renovación da auga. Polo que, unha vez pechada a instalación, sobre as 19:45, procédese xa aos traballos correctores, ese mesmo día que se detectou. E emítese un comunicado da incidencia nas redes informando do peche e tamén da modificación dos horarios da piscina Vila de Noia para poder prestar un servizo axeitado aos usuarios atendendo a esta circunstancia excepcional. Quero aproveitar tamén
Bueno, a segunda pregunta, que é quizá a máis importante, é dicir, se poden estar tranquilos, pois sí, porque actuouse segundo os protocolos, seguindo eses protocolos fixados regulamentariamente, e á vista das analíticas realizadas, sí, desde logo. Quero tamén aproveitar, agradecer a pregunta do Partido Popular, e aproveitar para felicitar, parabenizar, tanto a todo a dilixencia ou o traballo dos técnicos, do Servizo de Deportes, dos socorristas, dos monitores, do persoal de Consellería e de limpeza, que actuaron dunha maneira impecable e dilixente. E, sobre todo, tamén a colaboración prestada polos usuarios. Gracias. O martes, este mesmo martes, no programa de Radio Voz Bergantiños, Cita co Concello, o alcalde informou de que esa mesma tarde tería unha reunión coa Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras para tratar diversos temas, entre eles o da Avenida de Fisterra. Como consta nas actas deste pleno, xa no ano 2019, o noso grupo, o Grupo Municipal do Partido Popular, presentou unha moción para acometer a reurbanización integral da Avenida de Fisterra de Carballo. No debate daquela moción, aprobada por unanimidade no pleno, o propio alcalde calificaba o estado desta vía, das súas beiras rúas, de entrecomillado, calamitoso. Aprobouse o seguinte texto logo de aceptar unha emenda do Grupo do BNG. Instar a Xunta de Galicia a asinar un convenio de colaboración co Concello para acometer a reurbanización integral da AC 552 ao seu paso polo núcleo urbano de Carballo. Unha vez rematadas, o Concello comprométese a asumir a titularidade dos treitos da travesía que se leven a cabo e as actuacións de reurbanización. Esta moción conlevou unha reunión co director da Axencia Galega de Infraestructuras que lle trasladou ao goberno local que era necesario presentar un proxecto por parte do Concello para valorar o custo dos traballos e valorar un acordo xa con cifras e con toda a colaboración por parte da Xunta de Galicia. Pois ben, dende o ano 2019, ata hai unhas semanas, nada se soubo do proxecto, casi 6 anos despois. Casi 6 anos despois, o Concello si presenta a memoria valorada sobre a reurbanización integral da Avenida de Fisterra. Iso sí, foi necesario que este grupo presentase de novo unha moción no ano 2023 para lembrarlles que seguían sen facer nada, a pesares desa situación calificada polo alcalde como calamitosa. Por fin, 6 anos despois, comprométense a facer o proxecto e sentarse a asinar un convenio para dar solución á veciñanza da Casilla olvidada polo goberno municipal hai máis de 2 décadas. Por todo exposto, o noso grupo preguntamos cal é a valoración do alcalde de esa reunión mantida coa Conselleira de Vivenda e Planificación de Infraestructuras e tamén que se nos informe, a poder ser, de que acordos se chegaron nesa reunión sobre a Avenida Finisterra. Gracias. Ben, efectivamente, aquí vostedes falan de que seguían sin facer nada, supoño que se referirá á Dirección Xeral de Infraestructuras que non daba resposta á petición do Concello. Imagínense vostedes que, sin ter confirmación do financiamento desta actuación, fixéramos o proxecto e 6 anos despois teríamos que volver a facer o proxecto, porque un proxecto desta cuantía que supera os 2 millóns de euros é unha cuantía elevada. Desde logo, estímase por parte dos técnicos municipais sobre 70 ou 80.000 euros, aproximadamente. Que valoración se fai da xuntanza mantida ca Conselleira de Vivenda e Planificación de Infraestructuras? Pois, efectivamente, agora sí, despois dese compromiso que se mantivo en esa xuntanza, donde tamén estaba presente o Director Xeral de Infraestructuras e a delegada territorial desta mesma Consellería, chegouse o compromiso de que no presente ano 2025 se asine o convenio de colaboración, donde a Consellería asumiría, según palabras da propia Conselleira, o 70% do custo do investimento e o Concello o 30% restante. Como digo, aquí vese que hai un esforzo grande por parte da Administración autonómica e un esforzo tamén grande por parte da Administración local. E, ademais, calendado que unha vez entregado o proxecto, pois que forme parte xa dos plans de investimentos por parte da Consellería e do Concello de Carballo, pois nas próximas anualidades do 26-27, según apreciación do director xeral,
pois para que despois que non haxa que pedir prórrogas innecesarias, pois tamén incorporar o ano 28. O que se quedou tamén era que había que mandar un cronograma da proposta de valoración que se fixo por parte do Concello. O Concello entregou un anteproxecto desta actuación, daí ven este investimento de algo máis de 2 millóns de euros e, según o expresado en esa xuntanza, o Concello será quen contrate e dirixa a obra. É dicir, é unha obra que sería de xestión municipal, asumindo a posteriori, cando estén rematadas, a titularidade do tramo que iría entre a Ponte da Casilla e a rotonda que dá acceso ao centro comercial da Revolta. Son sobre 500 metros aproximadamente de distancia. E en esa mesma xuntanza abordamos a cesión de solo para a construción de vivenda pública por parte, en este caso xa, da Consellería. Nos trasladamoslle a preocupación do Concello, porque xa tivemos experiencia no seu momento de ceder solo público para a construción de vivenda e que finalmente o IGUS non materializou. E que tuvemos que revertir todo o acordado, e mesmo que todo que estaba xa no rexistro da propiedade, tivo que revertir para a titularidade de novo ao Concello de Carballo. A conselleira informou que non era preciso facer un acordo de cesión temporal, senón que inmediatamente, recibido o acordo plenario, encargaría a Consellería o proxecto de execución e, unha vez que se faga o proxecto, procederían tamén de maneira inmediata á licitación do procedimento construtivo. Aclarado isto, pois informar de novo que virá ao pleno, despois da exposición pública que é obrigada por tratarse de enaxenar un ben municipal, está en estes momentos en exposición pública, virá a pleno do mes de xullo, e eu creo que é unha moi boa noticia en unha situación de necesidade de vivenda que tamén carece claramente o noso Concello. Por lo tanto, a valoración que se fai da xuntanza mantida coa conselleira de vivenda, na que tamén estaban presentes, xa digo, o director xeral e a propia xefa territorial, pois é altamente positiva e, por fin, quedaron perfectamente definidos cales serían os plazos, os compromisos e as obrigas de cada unha das dúas administracións. Moi agradecidos pola información, señor alcalde. Remato co rogo. Son constantes os incidentes nas beirarrúas de Carballo polo mal estado provocado por desprendementos ou roturas de losetas, bordos ou adoquíns. Vemos como o Concello asume habitualmente gastos correspondentes a reclamacións de cidadáns que piden responsabilidades á administración local por lesións ou custes económicos de elementos como gafas, etc., debido ás caídas provocadas por esta situación. Por todo exposto, o noso grupo realiza o seguinte rogo. Rogamos se estableza un plan de mantemento de beirarrúas que prevea estas situacións e actúe con urxencia cando se detecte algún perigo debido a esas situacións de roturas ou desprendementos nas nosas beirarrúas. Moitas gracias. Señor Lamas. Na outra intervención falei do tempo. Pois mira, por onde que neste apartado tamén ten influencia o tempo. Esta semana, coa humedade que temos no subsuelo, debaixo das aceras, e o calor que fixo, as baldosas fixeron así, moitas delas. Iso é que provoca esas situacións de edad. Temos habilitado un sistema de detección de aceras rotas ou tal, ou bordillos ou tal, e no posible, no inmediato vais a arreglar. Houve algunhas que non foi así, quedaron señalizadas, estou pensando aquí en Concepción Arenal, estou pensando na Rúa San Xoán,
que ali son pedras de mármos, de material non é de losete, é de mármol. E non había en almacén e tivemos que esperar a que viñeran de tal. Xa digo, en concreto na Concepción Arenal e na San Xoán. E o que se procure é, tendo coñecemento, mandar a reparadas. Non podemos evitar de que quente moito sol e que nos veñan para arriba as baldosas, pero tratamos de solucionar. Bueno, pues moi ben, moitas grazas, moi boas festas, empeza o San Xoán, hoxe verémonos no pregón. Boa tarde, ou bueno, boa tarde non, agora xa moi bo día e moi boa xornada, boas festas.